Os peregrinos por mar da travesía Navega o Camiño recalaron esta mañá en Vilagarcía. A expedición chegou ao Porto Arousán e dende aquí remontarán o río Ulla ata chegar a Padrón. Despois completarán o camiño ata Santiago a pé. Mañana caminata a Santiago, la travesía por mar, el requisito es realizar 100 millas náuticas, que las hemos realizado con creces, en ocasiones con unos vientos de cara bastante importantes, y ya mañana nos queda el último tramo para llegar a la Praza del Obradoiro y bueno, pues festejar la llegada de todos a salvo. A expedición arrincou o pasado 14 de agosto do porto de Hondarribia, no País Vasco. Durante 16 etapas percorreron o litoral norte español ata Santiago de Compostela, un xeito de peregrinación polo que apostan dende a Mancomunidade do Salnés. Como falamos o día que firmamos o convenio coa Mancomunidade de Arousa Norte, esta expedición se está aproveitando para gravar imaxes que se van a utilizar para un vídeo promocional deste produto. E agora, como decían, están entrando na fase final que é a entrada na nosa ría e aquí temos que dicir que é unha ría que é única no mundo, que se vai a mezclar o turismo, o deporte, a gastronomía e o que se trata é de xerar pois eso, movimento e riqueza aos dos lados da ría. En este caso estamos aquí en Vilagarcía, pero isto vai a favorecer a toda a ría de Arousa e isto do que se trata. Tras 5 anos realizando esta actividade, cada vez son máis os que se suman a esta modalidade de peregrinaxe, aínda que este ano a flota viuse reducida por mor do coronavirus. Se han unido 12 barcos participantes, han ido comenzando desde Hondarribia, embarcándose y desembarcándose, siguiendo siempre los protocolos porque no podíamos superar un número máximo que nos propusimos, y bueno, ahora a Vilagarcía van a llegar 6 embarcaciones. Así as cousas, os organizadores insisten en que a navegación é unha actividade segura que se pode practicar con menor risco.